No, que va, colga ti, ó. No, colga ti, tonta, a ver, ó. Colga ti, veña, ó. Veña, que teño que empezar o programa, ó. Veña, vale. Veña, chao, chao, Mico, chao. Ostra, que tal? Hola, buenas. É que xa é tarde, verdad? Sí, son as 7:20 da tarde aquí que estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes, no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, aí estamos, @Voltas co Prato, por favor, seguídenos, porque aí temos penduradas case todas as recetas que facemos todos os días do ano. E atención, que cociñan dous auténticos artistas. Uf, é unha ben co pulso cansado de tanto firmar, de asinar libros. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para eles. E que onte, señoras e señores, estivo Merchi en Cangas, na capela do hospital, non? Asinando libros, e sei que foi unha barbaridade. Moi ben, moi ben. Moi ben, la verdad non? que sí. Pasaste Moita ben, xente, disfrutaches? pasei no ben, transmitironme moitísimo cariño para vos, para todo o equipo. A verdad que sí. Mirade Superseguidores. se cansou de asinar libros que nos trouxe honor 25 libros para asinar aquí. Sí. Un detalle. Un detalle. Pareceume moi boa idea. No, moi Xa que ben, moi vendo ben. eu, A nós gusta nos traballar para a xente que nos ve e estamos Claro. encantadísimos de asinar os libros. Pero, bueno, se os podes asinar ti todos, adiante, Merchi, non pasa Bueno, nada. pero vale. No, estamos encantadísimos. Bueno, haberá máis datas de presentación dos libros do Voltas co Prato, así que estade moi atentos e atentas nas cales, porque o iremos dicindo pouco a pouco. E agora sí, imos cociñar a ver que nos trae Dosinda de Castro de Rei. Son Dosinda, veño de Castro de Rei, eu fago bizcocho de chocolate. Botolle yogur, fariña, huevo, e botolle noces, ou lle boto avellanas, ou almendras, sale moi rico. Pero quero saber que cousas poden facer máis con un chocolate, tartas, ou pasteles, porque teño moitos lambucas na casa que lles gusta moito, e sobre todo con chocolate. A mí tamén me gusta moito o chocolate. Saludo a todos os da casa, e veciños que me estén vendo. Haz un aplausillo aí. A Dosinda de Castro de Rei que nos trae algo maravilloso, que é unha torta para o fin de semana, chocolate para o fin de semana, que é algo que nos flipa. Benres, chocolate, que máis se pode pedir? E tomar algo despois. Home, claro. Non, coa sobremesa, maravilloso. Antes non saudei a Xulia, vais a telar Xulio Mato. Hola, trancañotas. En realidad estaba falando contigo por teléfono, Ai, sí. Aí ao principio, sí. Mas que ti non se Estábame viste. berrando aí atrás e non me enterei. Sí, que vas facer, a ver? Unha torta cremosa de chocolate. Basta arriscar unha torta tendo aquí a Merchi? Home, que vou facer? Home, non sei. A mí dixerme chocolate, e pois aí vou. Vale, A vale. dalo todo. Vale, Vou con todo. Ten algo así Vou con especial que queires decir? Pois iso, que vai quedar moi cremosa. Ah. E despois voulle facer unha cremiña de mascarpone con amorodos. E voulle arrimar unha bola de xeado. Pensei que ibas a arrimar un ovo, como che unha bola de xeado, vai a arrimar don Xulio Mato a súa torta e unhas patacas tamén. Veremos como lle queda, porque diante dele está, señoras e señores, creo que podría dicir o da deusa das tortas. Podo dicilo? Veña, vai. Déixenme. A ver, señoras e señores, encanta, lle. Hoxe temos connosco a deusa das tortas. E Xulio Mato quere competir contra ela, Quere competir contra ela. Así que, Merchi Rodal, que vas facer para que lle guste a xente, para enamorar a Dosinda? Eu vou facer unha torta por capas. Torta por capas? Sí. Capas Como de me qué? gustan a mí. Capa por aquí, capa por acá, biscoito, crema, biscoito, crema, ¿Cómo? avelas. ¿Cómo? Sigue. Biscoito, crema, No, é aquela biscoito, cámara de lá. crema, avelas. Sí, sigue buscando. Biscoito, crema, biscoito, No, porque así crema, parece que avelas. está imaginando, está guai. Parece enormísimo, verdad? Sí. Bueno, pois, señoras e señores, facemos tortas de chocolate, biscoitos, de todo que leve chocolate no Voltas co Prato. Marchamos con Merchi Rodal. Veña, vamos alá. A Mira. ver, Merchi... Esta é unha idea fenomenal para Dosinda ou para calquer persoa que quera facer unha torta, unha torta de cumpleanos a partir dun biscoito. Un biscoito que sepas facer na casa, Vale. que che guste, que che quede ben. Empezamos con este biscoito. Vale. Súper importante, cando cortamos por capas para despois volver a montar e que non quede descompensada, poñémoslle a cada capa un palilliño, vale? Un escarbadentes a cada capa e así despois... Para saber que corta é de cada un. Claro, Ou para que? saber onde van, porque ás veces as Ah. capas non quedan exactamente da mesma altura. Ah, vale, para poñerlo xusto no mesmo sitio para a orientación. Claro, e que despois non queden pois como a torre de Pisa. Sí. Ainda que, bueno, ten o seu encanto. Sí, tamén, máis caseiro. No, claro, queda como máis caseiro. Iso Mira. sería o que faría eu. Imos facer 2 cremas e un xarope. Vale. Empezamos polo xarope. O doble de auga
que de azúcar. Van aí como uns 170 de auga. Vai ser dura esta, Vai a ser unha torta de chocolate de verdade. Vai Húmida, ser. con cremas, potentes, moito chocolate. Esta vai ser de verdade, non como a de Xulio, Uf, esta... Bueno, ti sabes o que vai a fazer Xulio xa? Espera que vendo isto... Non está tranquilo. Moito E material, Existe o aromatizamos karma, un pouquiño de coñac. Moi Vale. ben. Vale. Deixamos aí que ferva. E darlle caña. Sí. Isto non che vai ir, Non está aí. Non, pois vamos Pónono por de aí aquí. arriba, a ver. No pequeno, a ver. Ai, non. máis. Ahora sí, Así, non? potente, sí. O 9. Sí. Que Vale, ferva, perfecto. que reduza un pouquiño e con ese xarope mollamos os Vaya. biscoitos. Vou poñer a derretir tamén o chocolate. Hai aquí 400 gramos de chocolate. A A baño de metade, a baño de María. A metade vai para unha crema e a outra metade do chocolate para outra. Moi ben, a xente da casa que nos chama é 664-483-419 é o teléfono da Volta Escoprato que podedes chamar. Si, sei que estades impacientes, que queredes os 50 euros, pos. Estade moi atentos e atentas, Me chama moita xente, queremos repartilos, 50 euriños dunha vez e 50 outro. Tamén nos podedes comentar que é o que máis vos gusta co chocolate, que é o que máis vos gusta facer co chocolate. O que sei, unhas fresas bañadas en chocolate. Adiante, a nos encantan, verdad? Os amorodos así, pa. É maravilloso. Bueno, a fruta sempre queda ben. Merchi Rodal que está cos seus cortes e imos con Xulio Mato, que ademais, no día de hoxe, ten un par de acusis de recibo, Sí, bueno, teño un conxunto. Un conxunto de dous. para dous. Espera. Aquí va. Eu xa teño tempo, como non me derreto o chocolate. Non é broma, isto non sei se Bueno, contei. Carlos e Pepe. Vale. Tirán. De Tirán. Dicho eu. Iba a decir Ligrán. por de Tirán, de De Tirán. Tirán. Donde Que son estamos dos rapaces recho- que nos ven un montón de veces. E outro día comeron aos cañotos. En serio? Sí. E gustaron? E gustaronlles un montón. Vale. Tirán é ao lado da miña casa. Sí, Tirán é ao lado da túa casa? Sí, claro. Sí, sí. Tirán En Tirán é onde están os porta os con de... porta, con Tirán. Os das Estradiñas, Sí. non? Sí. Fora aí, España. Aí. Eses póñense fortes, Home, no, Eses danlle caña, Están moi fortes. Sí, eses non Bueno, é mira. unha tontería. Azucre, un chisquiño de sal e 4 ovos, vale? Vale, estáme gustando isto porque estou vendo a Xulio Mato facendo unha sobremesa. E iso é unha cousa que pasa moi poucas veces, Bueno, señores e unha señores. semana. Sí, pero Todos é o grandes. día máis sufrido teu. No. Sí. Que va? Sí. Que va? Paparruchas. Paparruchas. Bueno, e aquí teño 165 gramos de manteiga e 165 de chocolate. Moi ben. Te dirás, por que esas medidas? Por qué? Porque é a receita, así. Perfecto. Vale. Moi ben. 4 ovos, 130 de azucre e un chisquiño de sal, vale? E Para aquí teño potenciar o 40 de fariña. Mira, ahora o que vamos a facer é... Para potenciar. Traemos para aquí este chocolate. Que ven un lis de co ovo. chocolate, Home, claro. Mira. Uf. E vámoslo incorporando o ovo, o azucre e o sal. Oxe, venres un cachiño deso podo permitirmo, non? Home, claro, ti podelo permitir sempre que tes un corpazo, hombre. Xa, pero bueno, hoxe quero dicir, se me regalas algo... Sí. Cando che dixen eu que non? Bueno. Cando non dei eu de comer o hambriento? Sempre. Bueno, mira, e agora o que facemos é retiramos O que? a O batedor. varilla e collemos a lengua pastelera, porque vale. vamos a empezar a engadirlle a fariña tamizada. Peneirada. Eso, Vale. peneiramos Moi ben. por aquí. Espera, mentres peneires vamos chamar a convidada, vale? Vale. Vamos recibir cun fortísimo aplauso, por favor, a todo o público que lle aplauda, a Dosinda de Castro de Rei. Un aplauso para ela. Ahora, Dosinda. Ven por aquí, arrímate aquí a nós, por favor. Que tal, como estás? Ben, ben. Estás ben? Hola, Lucinda, benvida. Benvida, Oi, dixerme que tienes unha familia moi lambona. Moi lambona. Moi lambona. E sobre todo de chocolate. Sí, sí. Porque para Alguén ben. especial, alguén que lle queires decir ti... Eres moi lambón, moi lambona. A toda a familia A toda. casa lle podo dicir que son moi lambos. Vale, sodes unhos lambós. Todos son unhas lambonas. É que anda Dosinda aí facendo bizcochos de chocolate, verdad? Para todo o mundo. Sí, a tartas tamén, algo de todo. E todo comen. É todo o comen. Ou comemos, que a mí Vale, tamén me gusta. a ti tamén. Pois Xulio Mato vaiche facer unha torta de Mira, unha chocolate. Moi sinxela de moi facer. cremosa, non Mira, dixetes? unha torta de chocolate cremosa. Porque en 15 minutiños, 15-20 minutiños no forno vai estar feita, vale? Seguro que está buenísima, como a todas as que fas. Ovo, chocolate, manteiga, bueno, Porque eu as sigo tortas... Dosinda, pero ti probaches ya algunha? No, pero... Vai a probar hoxe. Bueno, pero eu creo que aunque sea así, Ti probar fas- están boas igual. Miña avó... Moitas mira, gracias, Lucinda. Unha eu xa- persona con criterio. No. Moi ben. Eu xa contei moitas veces esta anécdota. Miña avó, que ve sempre o programa, miña avó Leonor, que lle manda un bico, sempre me di, ai, o que fixo Xulio estaba boísimo. E digo eu,
Pero como sabes, abuela? Como sabes? E di, bueno, tiña boa pinta. Sabe máis que a ti. Sí, sí. Ben máis que a ti. Un bico para Leonor, tamén da miña parte. Bico, sí. Bueno, entón, que vai estar boísima, Mira, non, Xulio? sí, xa está. Mira, eu teño o forno precalentado a 200 grados. Eu vou baixar a 180, vale? En 15, 20 minutinhos vamos ter listo. Eu vou acompañar con unha cremiña de mascarpone amorodos. E despois un xeado que vai aparecer aquí de repente Está que está para que non buenísimo. se derreta. Está buenísimo. Vale? Entón, mira, isto xa está listo. Vamos coller un papel que teño por aquí. Puxeches boa cara e fixeches con mascarpone, ¿Te gusta, Con Chichi? todo. Vale, mira, vamos a darle aquí un Eso pouco. como Home, boca, porque todo o que cociña Xulio xa vedes Claro, que todo estamos sin probar, Exactamente. incluso, sin probar. Claro, Sí. sin probar. Pois vamos a deixar a Xulio aí que está preparando xa a súa torta e imos ver o que che propón a deusa das tortas, a Merchi Rodal. Hola, Dosinda. Vale, pois seguro que tamén está moi bo. A ver, Eu vou partir un biscoito que che guste, que fagas na casa normalmente, que te saia ben. Entón vouche dar unha idea para preparar unha torta de cumpleanos, así, un día especial que queres poñer para un neto, para un fillo así, unha boa torta. Dentro de 15 días estou de cumpleaños. Bueno, Para o teu aniversario. pues mira, os parabéns, veña, os parabéns, que le está aplaudindo o público a Dosinda polo aniversario. Sí, que nos gusta felicitar a xente, moi ben. Gracias. Pois entón é unha boa maneira Sí, non? claro. Para o teu cumple. Enchoupo cun pouquiño de agua, azúcar e botelle un pouquiño de coñá. Para darlle aí un toquiño, para Que que tal te quede... levas co coñado, Dosinda? Bueno, Pouquiño. no postre ben, seguro. Vale. No postre presta. Entón, Sí, sí, sí. para que os biscoitos queden enchoupados, Quedan máis. queden ricos. E despois vou facer dúas cremas. Unha que leva un pouquiño de manteiga e doce de leite, con chocolate. E a outra é unha crema que se fai con galletas. Con unhas galletiñas que se Xa poñen sei no café. calé. Ai, esa unto eu. Nas Esa filloas. Non é broma, Unto eu porque aprendino de meu cuñado, Iso é... Pois esa vou mesturar tamén coa outra metade de chocolate. Entón vamos a ter dúas cremas de chocolate e vamos facer capas, con unha e con outra. E a velas polo medio. Bueno, pois a ver. A túa cara, Dosinda, Que vai ser moi reflexa difícil. incertidumbre. Moita incertidumbre. Moita. Pois tenche que preguntar cal das dúas levarías ti para a fermosa vila de Castro de Rei. Ai, esperemos a ver. Non te molles. No, de momento non. Ai, Ai. voute mandar pensar. Bueno, pois vou logo pensar. Veña, Vale. castigada, bala, veña. Un aplauso para Dosinda que está connosco no Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, señoras, se venres e a ninguén lle amarga un pouco de chocolate. Un luxo do que só desfrutamos dende hai algo máis de 100 anos, sí. O froito do cacao é outra das maravillas que lle debemos ao continente americano, pero ata que chega a nós no estante do supermercado hai que recoller as mazarocas, sacarlle sementes, fermentar, secar, cociñar, triturar, case nada. Unha vez que o temos nas nosas mans, pois que podemos facer? Sobremesas, bombóns, tortas, pastéis ou cun anaco de pan, todo nos presta. Ás veces incluso metemos nun guiso para mellorar o sabor, Fixade, pois definitivamente o chocolate é unha das nosas cousas favoritas. Hoxe utilizámolo para facer dúas tortas de escándalo. Torta cremosa de chocolate e torta de chocolate de abelás. Tomade nota e celebrade algo esta fin de semana. Só como excusa para facelo na casa, xa nos contades, como sempre en @voltascoprato, onde estamos na búsqueda do luar. E vámoslo pillar, A canto estamos? Estamos a menos de 700 seguidores, creo. Buah, pues veña, se 700 está tardando por aí. en seguirnos. A semana que ven. A semana que ven. A Galloso, de verdad, que están temblando as canillas. O próximo venres seguimos alá. Estamos para ir, Galloso. Estamos para ir. Xa avisei, outro día estiven con Esther Estevez, xa avisei, Sí. Xa aí dixen. Vamos a entrar ás 9:30, que agora empeza ás 9:30. ¡Bumba! Así, polas portas do plató mío. Como un elefante nunha cacharrería. Exactamente. Vamos con Merche. Necesito que me axudes. No. Mira, temos aquí os 400 gramos de chocolate. Vale. 200 van a ir para esta crema, que despois mesturamos co doce de leite, e os outros 200 para esta crema, que A é... crema de galleta. De galletas. Oh. Entón, este é o teu labor. Eu bato e ti botasme a metade aquí, vale? Merche. Máis ou menos. Estás segura desto? Sí, estou segurísima. Confío plenamente en ti, cañotas. Non confío eu. A metade, máis ou menos. Ti A vai metade dando. máis ou menos. Aí vai, Merchi. Aí va. Aí vai, Merchi. Como ves? Mais. Así, non? Así, perfecto. Veña. Vaya liada. Que non, Vaya que está liada. ben, está ben. Para que non Agora, se vexa o manchado. 12 de leite. Bótame aí o 12 de leite. Tamén. Tamén. Estos son 400 gramos de 12 de leite. 400 gramos de doce de leite, misma. Sabed, esta crema chámase Bariloche.
E a Bariloche. fan en Sudamérica para recheo de tartas. E que crema esta? Sí, A que estás mestura de facendo? manteiga con chocolate e doce de leite. Bariloche, Bariloche. Pois pregunta de concurso, como se chama a crema que estou facendo eu con Merchi Rodal? Bariloche. Aí está, chamado ao 664-483419, como se chama a crema que estamos facendo aquí? Merchi Rodal máis un servidor? Bariloche. 50 euros en xogo, E se din os ingredientes, sirve? Sí, pero mola máis que digan Bariloche. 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 Ves, hasta me E se costa a din mí. Bariloche? Tamén vale. Tamén vale. Vale. Crema lista. Venga, aí vai. Facemos a seguinte? Esa, mira, mestura aí, mira, que quero un pouco. Veña, va. Axúdasme coa seguinte? Non teño máis remedio, é o que hai. Esta é unha. Vale. Bariloche feito. A Bariloche. seguinte é a crema de galleta que se merca así tal cual no supermercado, Sí. desas galletas Ven en botes. alargadiñas que ven en botes, acarameladas, Sí, moi e agora o ricas. resto do chocolate. E que poñen nas cafeterías cos cafés. Correcto. Que ten nombre É que de empezo coche- por de ele e coche acabo por deportivo. Os. Son espéculos. Non. Son típicas de belgas, chámanse espéculos. Que son espéculos, mestre? Esas galletas que ti coñeces Sí. pola marca, realmente son espéculos e son galletas belgas. En mi vida, o sea, non sabía que se chamaba. E claro, é que ao final asocias aos nomes das marcas as cousas, É verdade. E Esa iso non temos está a outra cremiña de feita. Crema de galletas con chocolate Vale. e crema Bariloche. Hai que botar, non hai que botar nada máis, non? Que máis queres que lle botemos? No, Non xa te está. parece esa... Mira, moi bo traballo, Moi Vale. contenta. Estás contenta? Moi contenta. Vou Bo. empezar a montar todo Que doce isto. está isto, riquísimo, Vai, que sabes que vou facer? Capa. Biscoito crema, biscoito crema, biscoito crema. Así, hasta o infinito. Vamos con Xulio Mato, veña, veña. Baila un pouco, Ami, que despois tes ensayo. Veña, baila. Eu bailo por dentro. Baila que tes ensayo, hai que chegar aos ensayos Cala, adestrao. Adestrao. Cala, que me encantan os ensayos. Por Me eso, encantan. por eso mismo. Ten que ensayar Mira. este hombre. Nata con azúcar moído, vale? Bueno, o chisme está no forno, vale? Vale. A torta cremosa Dixes está no 15 forno. minutos, non? 15 minutos, 15 sí. minutillos, máis. Vale. Moi ben. Mira, aquí teño nata para montar, azúcar moído e un toquiño de vainilla, vale? Ajá. De extracto de vainilla. Para facer a crema de mascarpone. Oh, Entón, agora vamos vai a ir a estar unha culler e vamos a integrar o mascarpone, que isto é unha terrina de mascarpone, 250 200, gramos, 250, por aí. vale? Sí, non sei exactamente de canto era, e integrámosla tamén aí. Uf, é que... Mira, sabes que... eu sin máquina ni nada non che pido axuda, para que despois me poñas verde. Pero isto, dilo Digo- por algo en particular, digo por meterte con Merche ou por digo, meterte no, comigo? por meterme contigo. Ah, por vale, vale, meterme, vale. que Merche conmigo non se mete. No, que digo que hoxe está un día así tan feo, verdad? porque- Chove, venta... No, pero eu tamén Pero é un día moi bo para bonito. cociñar. Hombre, É un día perfecto para facer... Que? De que te ris? que tes un delito. Está un día moi bo para cociñar, Claro. Di este, No, para que me cociñen a min. Ah, eso sí. Eu non dixen que fora Mira. cociñar eu. No? Mira, mesturado. E agora botamos aquí os amorodos, Ostras, que... Boa. así picadiños. Oh. Podemos picar ou triturado, vale? Pero a min gusta máis... A min que picado aparezca- tamén, eu son A como a min ti. gusta que aparezca froito. Sí, sí, sí. Vale, mesturámosle, mira que cremiña máis Como está isto, estupenda, Uf. Pois xa temos a guarnición, a primeira guarnición lista. Isto podría montar eu con eso, verdad? Podías montar Podería ti? untar eu. Ah, untar ti. Montar eu. Bueno, pero tamén non hai por que estropear as cousas. Non hai por que estropear. Non ni hai quero por dicir. estropear as cremas. Ah. Que a montei a man. Ostras. Camiña artista. Entonces, mira, que, imagina a Fran Cañotas, este corpazo de Arzúa, criado a base de queixo. É ben criado, que está, verdad? Imaginádemos... Un aplauso para a crianza de Cañotas. Untado, No, no, eso no. Untado con isto, Bueno, Esa é unha maravilla. é unha listo, maravilla. listo mesturaño. E E ahora para probala? Debería, no, é menos co dedo. Debería ser o momento... Ahora sí. Sería o momento de que sonara un... Escoita, vamos. Vamos, pero dixo unha señora, que travieso eres. Son moi traviesos, señora. A ver, Oh, o sea, gana Xulio. teño que vir eu probar un día. Veña, vamos a abrir Veña, isto. vamos alá. Está buenísimo, Ah, que sí. Moi ben,
Bueno, Sí, sí. mira, ten que quedar, deberíamos sacar no momento en que o borde este Pero eso cociñao. teño que mostrar á xente na Este casa, cociñao si e o centro baile. Isto por que non baila? Porque isto é produto da maxia. Ah, vale. Vale. Fixeches máis televisivo. Claro, como é produto da maxia, ahora xa está para poder cortar, porque senón deberíamos sacar do forno, esperar media horiña así que asente para poderlo cortar. Vale, entón, explicación rápida. Temos que esperar a que estea por fora Por fora, cociñao, e que polo o medio que centro baile. baile así un poquinho como un flan. Como un flan, así. Como un flan. Vale. Ahora agarra por aí por esas dos puntillas que vamos a sacar da... Olé. Sí, que ahora esto está un pouco quente. Vale. Poñémolo aí. Ostras. Xa está, ¿ves? Esto está. Podría tirar estes bordes que sí que están un pouco máis Ai. cerrados. Pero Qué mira como bonito está. vai ser, que Non se bonito. queimou. Ostras. Viches quen foi, cancho dixo, verdad? Sí, sí, sí. Unha das persoas que lle ven probar a comida sempre do público dixo, ui, queimouse. Queimouse. No, pero a él permite, por exemplo, máis. Aí está, Sempre mira, o máis. seu crítico gastronómico número 1, Que lle proballe todo e dille, ui, queimouse. Bueno. Queimouse. Témolo, vale? Entón agora vou acompañar con esta cremiña, este xiao, despois vamos a botar unha nevarada maravillosa de cacao. Ole. Pero necesito que atempere un pouquiño. Teño que esperar un pouco. Pois imos con Merche Rodal mentras Xulio sigue creando esa maxia gastronómica. amigo é pasteleiro, é pasteleiro. Ven aquí a ver. A ver, que se coce. Mira, mira, mira. E aquí temos a Merche Rodal. No, Merchi, acabachelas todas. No, Pode comer, non? Perfecto. Sí, veña, dalle. Ou necesitalas? No, teño aquí máis. É que antes Mira. con miña mitad das que vou A usar. metade. No, máis da mitad. Mira, o importante dos escarbadentes, vale? Que vayan en riba, cada un, donde iba antes, para que así a torta quede bonita, vale? Mira que bo biscoito, como aguanta aí. Pero escoita unha cousa, Merchi. Contame. Claro, o biscoito humedecelo, tens que ter moito tinao colocalo porque é máis fácil que rache, non? Sí, sí. Vale, vale, vale. Podía humedecilo, mira, se o pensara mellor, podía humedecelo unha vez está aí en plancha xa. Pero Eu é bueno, que para che eso dou- están os escarbadentes. Eu solto che ideas así. Así, a lo Solto che loco. ideas. E Tengo a agora? cinta, Sí, sí. Igual o teño un pouco máis complicado do que pensaba, Porque ti vieste moi claro vencedor, non? Sí. No, claro non, pero bueno, un pouco vencedor. Un pouco vencedor, sí. Van a imos ir ás Pontes. Antonio, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, contanos se as home de chocolate, de biscoitos, de tortas ou ti pasas deso. Eu de postre como o que ten Merche. Ves? Isto é encantador, sí. Boa, é que eu canto máis Hai azúcar... que cuidarse máis, Pero, É que isto... pero é unha Qué bomba. malo, qué malo. Que digas ti eso cando lle metes touciño do tamaño de, vamos, dun dedo así, De Nova a todo... York. De Nova É que home, que home. Bueno, Antonio, contame, veña, como se chama a crema que fixo Merche Rodal e que che pode dar 50 euros? Chamanlle Bariloche. Moi Moi ben, ben, Eso Moi, é a primeira. moi ben. ten unha pintaza, vamos. Gusta o aspecto que ten? Sí, señor. Bueno, por nada. Grazas. Mira, A min tamén, non che Mira, podemos, mira. non che podemos mandar un cachiño para as Pontes, pero sí que te podemos vaya invitar. pena. Podemos te invitar a vir cando queiras, Mira que chulada. Mira. Mira, mira, mira. mira. Unha forma de adornar, Ole, sabes? Sin ole. empregar nin Buah. manga nin nada. Vale, Antonio, mandamos un bico enorme e o dito, vale, vente cando queres por aquí, vale? Vos, moitas gracias. home. Veña, hasta loguiño, chao, chao, xente boa, xente das Pontes, Chao, chao. Mira. E agora adornar por aí polo ladiño. Isto ti te has Pois sí que ti xa está estás, complicado, non? sí que teño complicado, Sí, estás fastidiado, sí. Sí. Vou marchar Bueno, con dos así. inda, vale? Sí, eu vou quedar con Merchi, Ti quedas para que aquí. non poña máis cousas aí. Ti porque- boicotea o posto, Sí, boicotea. no. Pero vou dicir, Veña. xa está bonito xa. Marcho con dos inda de Castro do Rei. Veña, arrancamos para lá. Vamos. Hai dos inda. Hai dos inda. Vale, pasa, gustoume. Vai estar bo, Vai estar bo. Eu creo que cando rematen vas ter, bueno, unha situación complicada. Mira, estás vendo aí as dúas receitas, a de Merche xa está máis elaborada que a de Xulio Matos. Saca eso de aí, Xulio, que non se ve ben na tele. Saca eso de aí está, saco. Non sei que che parece a ti, Dosinda. Eu creo que as dúas están buenísimas. E ti sabes que neste programa Sí, ten que ganar unha. sí. Eso vai ser difícil. Claro. Levamos con estes 702 programas e nunca deixamos empatar a ninguén. Non, porque non deixáis. Non Que pasou? deixáis. Ah, claro, hai que probar. É que está dicindo a señora, hai que probar. Sí, hai que probar. Aquí fala todo o mundo. Da igual que teña micro, non teña. Aquí, unha vez que chegaron aquí, xa din, ora, botados ao monte. Moi ben.
No, vades probar, non vos preocupedes. Vades probar. Para juzgar hai que probar. Para xulgar hai que probar, é verdad. Ti estás preparada para probar? Sí, Estás lista? Sí. Estás disposta? sí, sí. Vamos para lá. Cando queiras. Te trae en vez de falar tanto, Dios. Vamos con Xulio Mato, veña. Un aplauso para Dosinde de Castro de Rei, que está con nós, con a volta escobrando a Televisión de Galicia. Ponte aquí, anda, ponte aquí. Eu Mira, xa... xa estou preparando Olé. unha ración. Mira que textura cremosiña ten, eh? Sí, sí. Mira, mira. Oh, Mira que crema. parece como un brownie, ¿verdad? Sí, Está así estilo... parecido a un brownie. Está estilo brownie, sí, sí, E sí. agora vamos a poñer, vamos a arrimar, Arrimar. como dixemos, unha de xeado. Eso, nun restaurante, 7 euros, eh? Isto, sí, mínimo, dai para arriba. 7 euros mínimo, eh? De aí para arriba, E agora, como dixemos, unha Sí, sí. nevarada. Oh. E agora que vas botar? O chocolate por riba? Un poquinho de cacao, un O pouco. cacao, sí. Ole. E así temos... Mira, mira, mira. Mira que nevarada, de cacao. Por riba. Un aplauso para don Xulio Mato, por favor. Vamos con Merche, Dosinde. Gracias. Berra de xente. O povo berra. Bravo, bravo. Hola, Dosinda. Ai, Merche, xo remoto. Mira, o de Merche. Claro, o ideal pinchas. sería que Guau. as cremas que repousaran un pouquiño, para que así collen corpo, e que a torta despois repouse un pouco na neveira tamén. Xa, xa. Vamos lle dar, Pero- evidentemente, tamén un aplauso a Merche Rodal, a artista da cociña. Veña, vamos a probar, Dosinde, tira palo. Vamos logo, vamos probar. Dosinda, podes ir probando xa a receita de Merche Rodal que tes aí, esa torta de capas. E, mentras tanto, repartimos cartiños. De que é a crema que acompaña a torta de don Xulio Mato, que xa marchou? Non sabemos onde está. Aí vou. Ui. De que é? De mascarpone. De mascarpone, aí está. Estaba traendo- De que é a crema que acompaña a torta de don Xulio Mato? De mascarpone. 664-483419, chamade a voltas co prato, son 50 euriños en xogo, vale? Así que, por favor, chamade e tamén podes chamar para vir participar como se forades Dosinda, a afortunada do día de hoxe. Mira, mira. Mira como está. bo, Está encantada. Está bo, eh. Imos Está á bo, Coruña. está bo. María Dolores, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, ti cal escollerías, María Dolores? Sin probar. Non sei os dous, pero bueno, ademais si ten boa pinta. Moi ben. Xulio tamén está... Xulio non está un pouco fastidiado. Eu tamén xogo, eh? Sí, Tamén xogo. Xulio tamén agora está un pouco fastidiado porque viu que a de Merche era moi top. É que está moi chula, Sí, sí. sí, está moi chula. Bueno, veña, vamos a intentar darche os 50 euriños. De que é a crema que acompaña a torta de don Xulio Mato? De mascarpone. Moi ben, 50 euros que van para a Coruña para María Dolores. Moi ben. María Dolores, mandamos un bico grande, vale? Vale, gracias. Veña, talagueño, chao, chao. Estaba procesando... Sí. Claro, estaba procesando o orgullo de Jañán. No, está facendo clink, clink. Sí, sí. Pois imos alá, Dosinde de Castro de Rei. Cando queiras, tesme que dicir quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? E logo, hoxe non poden empatar. Non pode, tampouco. leva 702. Nunca poden. Vaya por Dios. Pois, É moi difícil Xa. isto, que están as dúas buísimas. xa, pero... Bueno, pois vamos quedar coa de Merche. Merche Rodal, aí está, as capas de Merche nunca fallan. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vemos os lunes con máis noticias, como sempre, en donde? No voltas comprar a Televisión de Galicia. Chao. Mua. chocolate,